Alcaldes dos concellos afectados por onde pasará a autovía A56 reuniéronse esta mañá en Chantada coa idea de construir un fronte común que reivindique a continuidade das obras da autovía Lugo-Ourense, que foron paralizadas por Fomento hai aproximadamente 2 anos. Todos os rexedores de distintas ideoloxías ven necesario a reactivación das obras da autovía, infraestructura que consideran fundamental para o desenrolo das vilas e povos polos que pasará. Como quedou claro e manifesto aí, os alcaldes debémonos aos cidadáns, aos cidadáns que nos apoyan. E cando é un asunto desta envergadura, digamos que non pode haber discrepancias políticas. Neste caso, non é instar, senón, bueno, por reivindicar unha vía de penetración no interior de Galicia tremendamente importante para o desenrolo destas zonas de aquí e que a unanimidade de todos os alcaldes, independentemente da ideoloxía, é palpable, non? A vila de Chantada foi durante a fin de semana o centro festivo de Galicia, onde acudiron milleiros de persoas para participar na 30ª edición da Feira do Viño. Un evento no que estuvemos durante as 2 xornadas. Que é a primeira vez que veñen hasta aquí? Non, o que vimos todos os anos. E que é o que máis lles gusta desta festa? É que máis me gusta, o viño e o pulpo. Estas eran as entrevistas de Toni, non caiga quien caiga. Gracias. Muy bien, caballera. Gracias por lo de Yera. Pues la próxima vez que veña a Chantada traigo unas ostras y tomamos un viño. Bueno, pues traeremos las que remedio hay. Unha feira do viño na que participaron 12 adegas de Chantada pertencentes á denominación de orixe Ribeira Sacra. Representantes de cada unha estiveron con Televinte, ou ben na feira ou ben no set que tiñamos a carón da Carpa Ceiral, onde entrevistamos a un dos adegueiros veteranos neste evento. Outros 30 anos de estar na feira do viño, que hoxe se fai os 30 anos que estou aquí, desde o primeiro ano que foi fundada, é o único que estou desa época que se fundou a feira esta. Como non podía ser de outro xeito, a Carpa Feiral encheuse o domingo a mediodía para escoitar o pregoeiro de excepción, Xosé Neira Vilas. Acompañado no palco por diferentes autoridades, o ilustre escritor ofreceu o discurso. Eu procedo das terras do Ulla, terra de viño, pero o voso é mellor. Ali cultivase en bacelos atados en forma de ballesta ou en parras, algunhas tan baixiñas que hai que agacharse para atar e vendimar. E fixen todos os traballos da terra na que traballei coa miña familia hasta os 17 anos. Tanto polo que respecta a comisión organizadora como polos propios adegueiros que eu tuve a ocasión de falar con eles non fai moito ainda, fai un ratiño, todos están satisfeitos, contentos, as ventas foron moi ben, o tempo foi maravilloso. Penso que a valoración hai que facela tremendamente positiva e hai que felicitar, bueno, pois a organización dos eventos, aos colleiteiros, ás adegas, á Asociación de Comerciantes. Paralelamente á Feira do Viño, no Mercado Gandeiro de Chantada, o domingo celebrouse a poxa de gando frisón na que foron subastadas 16 vacas desta raza. Unha delas, a que se mosan nas imaxes, chegou na poxa a 2.350 euros. Sí, a verdade que xente estás animando, tamén hai bastante falta de animales, e de feito que se está vendo aí que estamos moi, moi contentos e orgullosos de que, bueno, de que vaya ben a poxa. Está bon principio, esperemos que teña mellor final. Alfonso Eiré presentou en Chantada a súa última novela, O penalti de Foucault, un acto que acudiron numerosos veciños e amigos do escritor, quen estivo acompañado na presentación por 2 persoas moi relacionadas co mundo futbolístico. Kiko Novoa, xornalista da Radio Galega, e Xosé Manuel Rodríguez Aguiar, directivo da SD Chantada. Se Albert Camí, no primeiro home, pois retratou cando il xogaba alá en Arxelia, porque eu non podo retratar os meus amigos cos que xoguei en Chantada, non? Moi ben, ademais parece que retratas tamén mundos futbolísticos distintos. Sí, mundos futbolísticos distintos, porque o fútbol é moi distinto. O fútbol é o espexo da sociedade moderna, por unha parte, pero non ten nada que ver o fútbol espectáculo, co fútbol xogo, co fútbol deporte, e non ten nada que ver as tramas do desenvolve o fútbol que coa xente que xoga o fútbol por paixón. Non teñen nada que ver os directivos que sirven do fútbol cos directivos da Sociedade Deportiva da Chantada, que están facendo un labor encomiable, non?
Como fixeron o resto de concello da comarca, o de Carballedo enviou o informe das obrigas ao Ministerio. Segundo o alcalde, a cifra aproxímase a 190.000 euros, dos que a maior parte corresponden a dúas débedas que están no contencioso, arredor de 73.000 a Urbaser, empresa encargada de recollida de lixo neste concello, e 60.000 euros a empresa que fixa as obras de mellora no pobo de Castro. Son unhas débedas que están aí que non sabemos como van a quedar. O sea que, polo tanto, as cantidades que poden ser menores ou en función do que decida pois, o xulgado correspondente. Entre as dúas suman máis de 133.000 euros. O resto de débeda da que se informa o Goberno Central ascende, según Yebra Pimentel, a 40.000 euros. Faturas que corresponden en maior medida a débedas coa compañía eléctrica. En xeral, pois nós non temos débedas con proveedores do concello, excepto algunhas, algo de eso que se falaba aí, está coas eléctricas, un pouco coas eléctricas, non por problemas do concello, sino que ainda ahora mesmo hubo uns problemas nas facturacións que presentaron facturas, despois anularonlas. Bueno, en fin, tuvemos que vímonos absolutamente e deseámonos, tanto por parte do persoal deste concello con eles mesmos, para poñer en claro realmente cal é o que se está debendo ás eléctricas. O resto de débeda corresponde a pequenos acreedores que, segundo o alcalde, o informe reflite a totalidade das mesmas. Cincuenta e seis composteiros e 100 lotes de bolsas de reciclaxe forman parte da campaña que se levará a cabo no Concello de Chantada, unha iniciativa que parte da Sociedade Galega do Medio Ambiente e na que colabora o Concello de Chantada. O programa de reciclaxe a través da compostaxe doméstica foi presentado esta mañá na Casa da Cultura da Vila, un acto no que estiveron presentes o presidente de Sogama, Luis Lamas, e diferentes membros do Goberno Municipal, entre os que se atopaba o alcalde. De alguna maneira nos vai a demostrar, ou nos está demostrando con este apoio, que vamos a ser capaces de abonar as nosas hortas, facer unha recollida selectiva, por así decirlo, como Dios manda, e aforrar diñeiro, como decía. Si funciona ben isto, tamén o Concello podría poñer algo, porque deducimos coste de vertido de basura. Cada tonelada de basura que vertemos, pois costa o Concello 52, 53 euros. Se tille dixo aos alcaldes, oye, que chegou 50 composteiros, de momento, cando oyen a palabra dar, de momento damos, e logo xa falamos o que hai que facer. E iso logo non funciona, porque hai moitos que ali se fixeron no seu momento, en fin, algunha campaña de compostaxe doméstica, que os composteiros quedaron nalgún local municipal siquiera sin repartir. O plan de axuste do Concello de Chantada foi aprobado onte en sesión plenaria cos votos a favor dos 5 concelleiros do Grupo de Goberno, INTA, dos 3 do Grupo Nacionalista e dos 2 do PSOE. Pola súa banda, votou en contra o Grupo Popular. Un plan que reflite os previsibles ingresos municipais para facer fronte á débeda financeira de crédito do Goberno Central para pagar os 2.637.468 euros a proveedores. Nos prestamos o apoio porque entendemos que todas as empresas que o Concello ten unha débeda con elas, pois é evidente que teñen que cobrar, como non pode ser de outra maneira. Por lo tanto, por responsabilidade, nos apoiamos e plan de que realmente nos entendíamos que ao mellor debía saber enfocado de outra maneira, pero bueno, en fin, ao final fixose da maneira que se fixo, e bueno, por eso nos lle, por responsabilidade, como dixe antes, lle prestamos ese apoio. Votamos en contra porque é un plan que é un axuste a 10 anos, onde en 10 anos o Concello de Chantada queda totalmente limitado a todo tipo de inversións e a todo tipo de calquera proyección que se queira facer, pois ben sea do turismo, ben sea da agricultura, ben sea en calquera punto estratégico, pois do polígono industrial, de calquera cousa. Quedamos totalmente atados. É un plan que enterra a Chantada nos próximos 10 anos. Bueno, é un plan que, en principio, nos, cando nos chamaron para as negociacións, puxemos encima da mesa unha serie de condicións, que era de que non podíamos eso, gravar aos cidadáns, que non se contemplara ningún tipo de suba de impostos directos e, por suposto, que non houbera ningún tipo de recorte en salarios aos traballadores do Concello, non? Eso foi unhas condicións que puxo o Grupo Nacionalista pois, para un pouco pois, para participar nesta elaboración do plan. Eu que teño que dicir é que bueno, pois había unha situación difícil e complicada
que aquí estamos para diante os outros tres grupos, o cual hai que agradecer que chegara esa casi unanimidade, porque dos 13 concelleiros 10 estamos a favor de facer este tipo de operación que permite o goberno central e o goberno. Afortunadamente, eu xa teño dito varias veces, o Concello de Chantada ten unha capacidade digamos que boa, e eu digo boa porque única e exclusivamente cos seus medios propios sería capaz de manter os servicios básicos, pagarlle ao personal e amortizar a débeda que tiña.